Non sei como valoras este punto, onde que se veía que o voso gol despertou esa reacción do Pontevedra moi. Sí, bueno, positivo por puntuar fora da casa con rival, pois, que ahora mismo, pois, está en zona de playoff. Bueno, sí que un pouco quedas con esa mala sensación que estamos facendo unha boa primeira parte, cando mellor estábamos, bueno, conseguimos un gol nunha xogada illada, bueno, pois sí que é verdad que a partir de aí, pois, perdimos un pouco non sei se o ritmo do partido que estábamos facendo, precipitámonos demasiado nas dous seguintes accións, e, bueno, empatan, bueno, creo que na segunda parte saímos moito mellor que eles, e, bueno, ata que deunos o físico e, bueno, ao final na situación na que estamos, pois empezas a valorar o punto ben, quizás metímonos demasiado atrás e, bueno, eles máis por arreóns e por meter moita xente na última liña e no área, pois, bueno, sí que teñen algunha ocasión para poder gañar e, bueno, tamén nos algunha contra, típico partido que nos últimos 10 minutos, pois, o que acerte, pois, houvese ganado, pero, bueno, creo que empate é xusto para nosotros, é un bo punto. A semana pasada dicías que o equipo era mellor que fai 45 minutos, pero que hoxe temos parece que o equipo é mellor que hai 90 minutos ou 120 minutos. Pero non sei canto tempo podes aguantar con un equipo que creo que vai tan curto de efectivos, porque o seu banquiño, sobre todo a zona ofensiva, non había casi nada. Bueno, é un momento para ir sumando, pois, os puntos que poidamos no tramo de temporada. Xa dixen moitas veces, creo que cada semana que pasa somos mellor equipo, se pois entramos de partido volvimos a ser moito mellores co Pontevedra, que está terceiro, outro día fomos mellores co Lugo, outro día fomos mellores co Castilla, outro día fomos mellores co Talavera, outro día fomos mellores co Promesas, entón, bueno, aguantar ata que poidamos aguantar. Temos que ter paciencia porque, bueno, na situación na que estamos, pois creo que ata o día 30, 31, cando acabe o mercado, non vamos a poder reforzarnos, creo que é momento máis de pedir reforzos de que valorar que os que están, pois están sacando esta situación adelante, darlle as gracias porque como grupo humano este club non merece tanto xogador bo como ten, os que estamos, pois temos que ir sacando puntos para que se alguén nos quere vir a axudar, pois entre todos sacar a temporada adiante. Mister Osvaldo García para la cadena SER de Pontevedra. ¿Le sorprendió el Pontevedra su planteamiento? Porque viendo un poco la alineación parecía que a lo mejor iba a jugar otra cosa. ¿Le sorprendió o esperaba ese Pontevedra hoy? No, bueno, creo que a alineación é bastante parecida que noutros partidos. Creo que ao final o Pontevedra distinto, un pouco por o que propoñimos nosos aquí, que fomos capaces de quitarlle o balón en moitos tramos do partido, e nesa presión alta, pois eles tiveron que moitas veces xogar na última línea, xogar moi directo, e sí que é verdade que, bueno, tamén nos fixeron dano nestas situacións, pero creo que foi máis polo que condicionamos nós o Pontevedra que por o que Pontevedra quixese facer hoxe. Miguel Salgado para Faro de Vigo. Era por si se sabía ya algo sobre, bueno, que se marchó lesionado en el minuto 11, no sé si marchó la ambulancia. No, en principio están haciéndole pruebas, que de momento todo bien, entonces, bueno, igual sí que quedaba en observación hoy por la noche, pero bueno, parece que está todo bien de momento. Miguel Gallego, Televisión de Galicia. Dicías na previa que decías antes que a imaxe está vos facendo crer no traballo que facedes. Ademais da imaxe, hoxe un punto nun campo no que só gañou o Tenerife, supoño que tamén empuxa un pouco máis, non? Sí, o sea, esto da imaxe dura 15 días. Se non vas sumando, imposible engañar a ninguén. O sea, eu xa dixo outro día que é imposible reforzar semana a semana o que estás facendo se non van resultados. Eu creo que é evidente que os nosos xogadores pensan que podemos competir de tú a tú con calquer equipo, creo que demostramos semana a semana, pero isto está todo inventado e se non vas conseguindo puntos no camino, pois é difícil que o mensaxe vaya chegando semana a semana. Por eso digo que, bueno, pois creo que temos moito mérito facendo as cousas que estamos facendo a día de hoxe. Mister, Lara Sainz, de Pontevedra. Decías en la primera pregunta que el que mejor estuviese en los últimos minutos era el que quizás se podía llevar un poco el partido y creo que hoy en portería puedes estar satisfecho, ¿no? Porque si hay alguien que frenó esas últimas jugadas, sobre todo de la velocidad de Luisao un poquito, fue Adri Pajo. Sí, a ver, lo comentábamos hoy, que seguramente tuvimos tramos de partido que fuimos mejores, que tuvimos ocasiones, pero los últimos 10-15 minutos pues fue un poco. De supervivencia y, bueno, sí que es verdad que hay veces que en ese momento de supervivencia, pues el portero es el último que tiene que achicar agua y, bueno, pues sí que es verdad que nos ayudó bastante para conseguir los 3 puntos, los 3 puntos, el empate en este caso que nos dio al punto para los 3 puntos. Nada, una curiosidad, David Ferreiro está al 100%, ¿no? ¿Es una decisión técnica o está algo tocado? Tocado estaría yo si no lo pusiera estando bien. Vale. Perfecto. Más claro imposible. Entendida la respuesta. Venga, vale. Va.